esta idea de que necesita, é dicir, o ser humano precisa unha relixión. Que esta idea non é miña, esta idea lina eu nun ensaio de Erich Fromm e funlle dando voltas, non? A como cada un atopa a súa religión. Daquela un día que estaba eu pensando na mentira, non? En por que a xente minte e tamén en como a xente se minte a si mesma, sabes? Empecé a pensar e consultei e tomei unha nota na desgana como religión. Eu creo que non dixo nada extraño se dixo que a xente está aí vivindo como que se vai facer. E anoteino así tal cual. A desgana como unha religión. É dicir, se pensamos no Deus que todo o manda e ti non podes facer nada, porque o manda Deus, esa desgana conectábame moi ben coa idea, coa teoría esta da autenticidade de Sartre, non? A mala fe. Na desgana hai certa mala fe e hai mentira e hai autoengano. A idea de Sartre da mala fe é como que ti non tes a capacidade de actuar. Sabes? É a idea de que non és libre. É dicir, a persoa que actúa de mala fe non enfronta a súa liberdade de decidir. É como, pois é así, non? Que lle imos facer? E logo, todas estas cousas que escoitas, todo o mundo fai así e todo o mundo é así. Bate eu, non? Que teño esa alegría de vivir, non o 100% do tempo, pero sí que teño ese motor que me leva a autenticidade, podo ser mellor e quero que sea mellor. E hai persoas así. E ademais brillan, porque eu no último centro que estiven traballando había unha rapaza que era como o sea, está todo o mundo como esa desgana, e ela era sí, é que eu creo que ademais que se sinte, que se ve. Bueno, pois tomei esas notas, non? A desgana como religión, dixo daquela, estas persoas que viven aí sin desgana non se pode facer nada, que se vai facer. De algunha forma están como entregadas a unha forza maior de que non poden mudar nada. E iso é mala fe. Estas persoas minten e enganan, porque viven nese autoengano de que non poden facer as cousas mellor e non podía facer nada. Foi así, non? A autenticidade leva un pouco esta... que a autenticidade é liberdade. É como, eu son libre de... O que dixo eu desobedezo os mandados porque sei que todo pode ser mellor. Eu podo ser mellor. Eu decido non ser así. E iso é liberdade. Pero a persoa desganada non quere ser libre. O seja, non toma a decisión de ser libre, porque ser libre non é, xusto, non é facer o que che peta. É tomar decisións reais. E esta persoa non está decidindo, déixase levar. E eu creo que na sociedade hai moito disto. Sartre usou aquel que traballaba nun café, usou aquela idea de observar o camarero amargao e como, pois eso, de algunha forma, el non decidía ser máis vivo. É que está moi guai esta filosofía de que porque se fai así, observando. El non tomaba esta decisión. Sartre, anos despois, falou de como non tivo en conta que nun momento moi duro aquel camarero pois precisaba ir traballar para ganar o carto e estaba amargao.
se nos colocamos no contexto actual, que digo eu, de que vivimos na escravitude porque temos que traballar, e total é por teito e comida, esta idea encaixa moi ben en que a xente está así, está amargada. É dicir, esa desgana, pero sí que se están entregando a esa idea de que non podemos facer nada. Por iso non hai, non sei, non estamos aí fora queimando todo, dicindo, a ver, ou baixade os precios, ou subide os salarios, ou que carallo pasa aquí? Porque a xente, digamos que aquí o Deus da xente é o capitalismo. Non podemos facer nada. É así. É o mercado, é as circunstancias. E a xente entrega a súa alma, en vez de a un Deus todopoderoso, pois as circunstancias sociais que entende que non lle permiten ser libre e decidir. É cómodo dicir, pois, estaba de Dios de ser así. Non? Dicir, é que eu non puiden facer nada por facelo mellor. É así. Esta é a miña anotación. E teño por aí cousas anotadas, porque ese día anotei así, non? Sobre a autenticidade de Sartre, a idea de poder decidir como actúas, para poder decidir como eres, e daquela decidir quen ti eres. Pero desde a desgana, é xusto. Manda o Dios. Manda o sistema. Eu non podo facer nada. Eu non sei se fai sentido isto, a min faime todo o sentido do mundo. E no momento actual encaixa moi ben esta idea. A persoa auténtica é fiel a si mesma. A persoa auténtica cree no seu valor intrínseco e pon os seus valores e aquelo no que si cree que é en si mesma e na súa capacidade de desobedecer e de tomar decisións para mudar ese destino, é unha persoa libre. É unha persoa que, porque sempre somos libres dentro do contexto, que cando menos ofrece esa resistencia ao poder, ao ser supremo. É unha persoa que non cree nese Deus sistema. Cree no humano porque cree en si mesma, como a ser humano. Esta idea é potente, Esa inercia, ao final, é mala fe. É unha forma de obediencia ao Deus sistema. É unha religión. É unha religión. É unha religión crúa e dura, e como a todas as religións que domina o individuo, que crea nela a idea de que non podes facer nada. Créao de verdad. É guai. Sí. Bueno, non é guai, quero dicir, é guai poder cadrar e poder ver algo que ao final é humano e está aí. A persoa auténtica é unha persoa libre, é unha persoa que fai iso que eu digo, que celebra a vida e honra a súa existencia, ofrece esa resistencia ao poder desde esa individualidade, porque é curioso que unha sociedade moi individualista, pero non se cultiva a individualidade, porque o individualismo é contrario á individualidade, totalmente. Porque se ti recoñeces a túa individualidade, a túa capacidade de ser libre, desobedecendo, tamén recoñeces a allea. Sabes que todos os outros individuos tamén teñen esa individualidade, e a túa individualidade existe
porque a confrontas ca dos demais. Se non a confrontas, por exemplo, sendo auténtica, sin autoenganarte, dende a verdade, o único que tes é soidade. E iso pasa na sociedade. As persoas están moi soas, entregadas a ese deixarse ir, a esa inercia e a esa idea de que non poden facer nada, non son libres, logo son escravas dun sistema, e ese non actuar e non decidir sobre si é tamén unha forma de escravitude. É a escravitude do sistema. É unha autoescravitude porque a persoa, de mala fe, actúa de mala fe ata consigo mesma, negándose a si mesma a capacidade de decidir. A filosofía é así sempre unha roda. Pois estou bastante segura disto. Creo bastante en que podemos coller esta idea de Sartre, traela a este momento e pensar que están aí eses camareros, esa idea de que non podo facer nada e simplemente estou aí, amargada. Interesante.